Ola, subidón, xa temos curso de Celga, el 1 e el 2, sobre cultura e lingua galega. Eu subidón é como se me fixesen un regalo. O dan aquí en Rianxo no auditorio, os meses de marzo e abril, 4 horas semanales, os martes e os xoves de 7 da tarde a 9 da noite. Vale, entón, os lo comento por si hai alguén que non se ha enterado e le apetece, o que se quera examinar porque o necesite para o traballo, pois estupendo, e hai outras persoas que nos interesa por conocer millor a lingua. E a cultura, que eu aboto de menos que sendo galega, cando era pequena, estudiei aquí en Galicia hasta os 18 anos, pero nunca estudiei nada particular de Galicia, era xeral de España, non? Entón, pois tanto, pois eso, na literatura, xeografía, a historia, eu de pequena botaba moito de menos que non se hiciese todo eso conjunto, que fueran asignaturas en compartimentos estancos, porque non juntaban todas esas cosas en unha época determinada e era unha cultura xeral. Pero bueno, este non é o caso. O primeiro, que os teño que decir, este vídeo se dedico a Tareixa, xa sabes ti quen eres, que me animaches a que fixera o vídeo. Eu non quería facer máis, porque creo que dar un pouquiño a varo a quen interesa o que eu pense. Pero xa que estou en elo, hoy os vou a falar do galego. Por que? Porque, primeiro, porque tenemos curso, e segundo, porque hai dos cousas que me interesa decir. Que fai moitos anos, o importante é a comunicación. Entonces, fai moitos anos, eu vivía en Euskadi, entón, aí en a fronteira con Francia, escoitei a tres persoas que estaban en un bar, a tres homes. Uno falaba euskera, outro francés e outro español. E aí estaban tan contentiños jugando a cartas. Entón, eso é o importante, que nos entendamos, non? Hai xente que ten máis facilidade para hablar un idioma, outros non, pero lo que non hai que hacer é imponer a lingua, porque entón se fai moi pois que xa non apetece, é como cando a un niño le obligas a facer algo que non quere, pois xa é moi desagradable. Estes días escoitei a la alcaldesa de Vic, esas imposicións que hacen antipático o idioma o que sea, o catalán, o galego, non se pode imponer, creo eu, me parece importantísimo, pois sí, darlo a conocer, pois estos cursos, non? E estar por a cultura galega que nos importa en este caso, pero non se pode imponer a la xente, ni se pode deixar a xente en evidencia cando non fala o idioma. Por que? Pois porque que es deixar en evidencia? Pois moitas veces, pois eso, estamos en un sitio onde eu sou galega, levo tempo vivindo en Rianxo, pero non teño a facilidade, por lo cual o idioma que me sale a mí é o español. Pois non me deixes en evidencia cando dices, ai, es que outro, o sea, que ben, hai que falar en galego, dices, bueno, pois si podo, pero ti me entendes o que te digo? Pois eso é importante. Non voy a poner el exemplo porque el exemplo é moi puntual o que teño sobre esa historia, pero tampouco quero molestar a alguén que se sienta tamén interpelado por min. Vale? Bueno, pois esas son as cousiñas que os quería decir, non digo nada máis porque así isto máis cortiño. Un besiño e hasta outro día. Chao, chao.